Ben su xeito teño o bico, pois estou baixo as augas, cinguido polas correntes, cuberto pola forza das mareas. Madurei no mar, sobre a fereza das ondas, co corpo firme ás veces nun madeiro que se move devagar. Tiven vida plena cando con negra vestimenta marchei lonxe do apreixo do mar, era madeira, mas tamén tiña dobíos brancos, cando o vento mareiro me levantaba ben lixeiro polas ondas, levándome lonxe polo mar, onde as focas se dan baños. Di como me chamo. Así remata sempre a meirande parte das adiviñas medievais contidas no libro de Exeter, que acabo de traducir ao galego na colección Vétera de Rinoceronte Editora. Este códice misceláneo do século XI, escrito en inglés antigo, contén, entre outros textos, unha serie de enigmas en forma poética que pertencen, sen ninguna dúbida, á gran tradición da adiviña presente na práctica totalidade das culturas do planeta ao longo da historia, e que evidentemente segue atraendo ao ser humano. Forma parte de nós. Como exemplo, o texto que acabo de ler. Debaixo del, agóchase algo que é ben coñecido para nós en Galicia. Un percebe. Este, como outros, son textos que nos falan moi de cerca. Son fermosos como poemas líricos e teñen unha imaxinería que fala por si mesma, especialmente en relación coa cultura galega. Compartimos unha simboloxía poética semellante no tratamento do mar, as mencións a vagas xigantes, negrumes, mariñas, e berros de navegantes antes de bater contra os cantís son expresións que xorden da experiencia. Calquera historia da nosa mariñeiría galega tería frases semellantes. O poemario contén textos como o que acabo de ler sobre os percebes e tamén outros como as ostras, a gaita como instrumento musical e moitas descripcións de obxetos cotiás que nos falan dun xeito directo. Forman parte de nós. As metáforas, os símiles, os quebracabezas, as historias de detectives, todo iso ten a intención de representar as cousas dun modo distinto ao que en verdade son. Desde o enigma da Esfinxe de Tebas ata os enigmas de Simposio, Adelmo ou San Isidoro, pasando polas adiviñas infantís ou os textos exipcios, hindús ou do Corán, da Biblia ou da mesma mitoloxía grega, sempre tivemos textos ou inscricións onde se ocultou a natureza dos conceptos para expormos un reto que nos leve a unha solución, a varias ou a ninguna. Son, polo tanto, imprescindíveis para comprendernos como especie. E senón, escoitade este outro como exemplo da beleza e holerismo destes textos que vos recomendo ler. A solución, ariete. Nunha foresta chea de fulxentes polas, vin un árbore, ben firme e forte. Medraba leda aquela madeira, tiña o bo sustento da terra e da auga, mas cando chegou a vella, cambiou e cubriuse toda de feridas fondas, coa fronte cuberta de cadeas e adobíos escuros, e ficou sombría e silente. Agora, coa forza da súa cabeza, despexalle o camiño ao seu portador, perigoso guerreiro, pois ambos os dous moi a miúdo rapinan xuntos vos tesouros. O que vai detrás debece por servir de axuda a que se sitúa diante. Se atopa perigo. Non poden pasar por sitios estreitos.